Ola, son Roberto Anidos de Piratas del Básquet. Os falo porque teño unha boa nova que darvos, que vai haber un novo programa para dar máis visibilidade ao deporte que nos une, que é o baloncesto, e da man do gran José Luis, que o coñecemos todos do Brogan, está en ACB, da súa canle, pois vai a crear un novo programa que se chamará O Noso Básquet, que empezará o 24 de setembro, que se poderá ver na televisión, na TDT, na 7global.tv, en as redes sociais, e o programa chamarase O Noso Básquet. A idea é falar dos equipos da nosa terra, entre Paco Trigo, Ovidio González, Sergio del Pons, Susana García, Darío Méndez e máis eu, que vos falarei do Leima Básquet Coruña, pois darvos seguimento aos vosos clubes e aos vosos equipos das vosas cidades. Moita sorte a todos.